Concelleiros e concelleiras do Partido Popular, concelleira de Ciudadanos, por fin xuntos. Nas súas mans, a Constitución segue a ser unha arma arreboladiza, un pau, e non un marco de convivencia que hai que ampliar, que hai que renovar, porque xa non collemos nel, pero que non mentres tanto hai que cumprir e facer cumprir nos seus aspectos máis progresistas, que tamén os ten. Señora Martínez Lema, eu o señor Matute escoiteino falar do 8 de marzo, da violencia machista, dos dereitos LGTBI, das mulleres racializadas, das 36.000 vidas abandonadas no Mediterráneo, de memoria histórica, das traballadoras do fogar, das Kellys, dos obreiros do metal, do ensino público, das pensións e das vítimas da violencia, de todas as vítimas da violencia para as que pediu verdade, xustiza e reparación. Todas estas cousas, para os que somos republicanos, representan bastante mellor a democracia ca un rei que non é igual ca os demais diante dun tribunal. Señores e señoras do Partido Popular, parabéns. Nesta ruleta rusa que xogan con Vox e Ciudadanos por ver quen é capaz de empregar a retórica máis golpista, hoxe gañan vostedes. Ningunha sorpresa. Xa os coñecemos, xa os padecemos. Son parte do problema e non teñen ningún interese en formar parte da solución. Son os responsables de abrir o conflito en Cataluña. Son os responsables de metelo nunha querella xudicial sen saída e son os responsables de reemprender a vía represiva 40 anos despois do final da ditadura dos seus maiores. Pero hai unha cousa que na Marea Atlántica temos clara e que agardamos que teña tamén clara o novo goberno de coalición que vota andar no Estado e que non lle trema a man. Devolver á política o conflito de Cataluña, abrir canles de diálogo e procurar os mecanismos, inventados ou por inventar, que permitan que a vontade popular se exprese é de sentido común. Que se escandalicen ante a democracia e a súa capacidade para poñerse en pé, señoras e señores do Partido Popular e de Ciudadanos, retrátaos. É unha sorte de verdade para todos e para todas, tamén para os seus votantes que perdesen de novo as eleccións o 10 de novembro. Céntrense, porque por esta liña son vostedes unha auténtica ameaza para a convivencia e sempre nos van a topar en fronte.